O que parecía un milagre fíxose realidade. Era alegría personificada dos albivermellos onte no Axocarro despois de conseguir a victoria contra o Mirandés e manter a permanencia na segunda división. Saltos e vítores para celebrar que as cores do Lugo seguirán xogando por noveno ano consecutivo na segunda máxima categoría do fútbol español. Un momento que o conxunto lucense non esquecerá por varios motivos. Unha complicada situación coa sombra do descenso que lles acompañou ata o último minuto e dous non poder celebrar a permanencia coa afección por mor da COVID-19. Un novo éxito para o deporte lucense que nos fai estar moi orgullosos e contentos nestes tempos que falta